Bueno, pues mentre Margarita e Teresa están preparando o material de apoio visual ou audiovisual, eu procedo a presentar a seguinte xeira da tarde. Estas dúas intervencións que veñen agora, seguidas, unha da profesora Margarita Ledo, directora de cine, e, polo tanto, aquí, ademais de catedrática de audiovisual na Universidade de Santiago, a nos interesounos especialmente a súa achega como persoa implicada nos procesos de creación da industria cinematográfica para falar do que é as dificultades e tamén as estrategias, porque unha das cousas máis da outro día entrevistaban a un director de cine norteamericano e decían, non me lembro agora do nome, pero igual, decía, o máis difícil e o máis apaixonante dunha película non é realizar a película, sino buscar financiamento e viabilidade para un proxecto que ás veces botas 10 ou 12 anos soñando con el, escribindo, dándolle voltas e que ata que ves a posibilidade de materializalo, pois non o ves. E esa materialización pasa moitas veces por conseguir os recursos económicos e tamén os equipos humanos e os momentos e as estrategias necesarias para facer posible o que ti tes na cabeza. A industria cinematográfica, ao revés que, por exemplo, o mundo da creación literaria, que cunha computadora ou cun folio, pois un pode facer o que pode. No caso do mundo do cine, iso é probablemente o exemplo máis característico do que é unha industria. Unha industria que implica especializacións, equipos humanos, recursos económicos, tempos, procesos moi especializados, ata que se consigue o máster final, ata que se consigue a película. Pero despois entra unha segunda parte, e nesa segunda parte para o que invitamos a Miguel Anxo Fernández para que esa película, esa produción creativa que Margarita Ledo é capaz de construir, logo ten que circular. As cousas que non se distribuyen e que non chegan despois ás audiencias, que non chegan ás salas de exhibición, ás pantallas de televisión abertas ou en cerrado, aos soportes en DVD e outro tipo de soportes, a todo tipo de comercialización e os distintos mercados que o audiovisual ten nestes momentos, pois non existe. Se non chega a eses espectadores, igual que se o libro non chega aos lectores, pois a obra literaria pois non existe, unha especie de desafogo persoal. E entón, nesta parte final da tarde, queríamos abordar a industria cinematográfica galega e as dificultades que ten a industria cinematográfica galega e mesmo a definición que seguramente os dous poñentes van intentar facer de que entendemos por industria cinematográfica galega. Bueno, creo que é un pouco pretencioso falar de industria cinematográfica galega, pero polo menos de cinema galego, que entendemos por cinema galego e que posibilidades ten ou dificultades ten tanto dende o ámbito da creación como dende o ámbito da distribución. E iso é o que explica a miña longa intervención presentando a Margarita Ledo a todos os presentes que a coñecen abondo, pero que estaba facendo tempo para que ela fose capaz de montar todo o material e poder agora iniciar a súa intervención. Moitas gracias. Agradezo a paciencia vosa, a paciencia de Víctor. Coñecémonos dai tanto tempo que sabe perfectamente que estaba tentando que as cousas saísen na orde que pretendía. Vou a ir con certa celeridade, porque despois Miguel Anxo vai completar moito dos aspectos que ele presentou, sobre todo referidos á circulación, mesmo á produción, e vedes que o que vos estou presentando é unha pesquisa en curso, que comezou hai un ano, sobre o cinema como patrimonio cultural inmaterial e, sobre todo, co obxectivo de conformar, de construir un programa europeo subtitulado en linguas non hexemónicas. Agora vos descifro este título. Sabedes que vamos a analizar o cinema galego como síntoma en dous sensos, como síntoma de ferida, como síntoma de doenza gravísima neste momento, e como síntoma de gozo.
os que estiveron aquí soportando a Slavoj Zizek saben que el sempre fala de Lacan neste senso, o síntoma como doenza, pero o síntoma tamén como gozo. Nós tuvemos momentos de gozo que é o que eu me refiro, o que me vou referir como recuperación e como reconstrucción desa tradición interna do cinema galego, e estamos nun momento de o síntoma como grande ferida e como grande doenza. E por qué? Entre outras cousas. Antes se falou na sesión anterior e durante toda a mañá da responsabilidade das políticas públicas, neste caso, cando falamos de pequenos países e de nacións sin Estado, que no que eu traballo, en relación con outras universidades e con outros programas europeos, estamos falando de situacións que só as políticas públicas poden manter e, polo tanto, tamén vou achegarvos a determinadas definicións da diversidade que, ao mellor, difiren de outras, digamos, máis mainstream e máis implantadas, digamos, na concepción xeral. Por tanto, traballo en cinema en lingua galega, traballo con outras persoas do grupo de estudios audiovisuais, algunhas forneceron algúns datos que se hai ocasión sacaremos sobre festivais en Galicia, que tipo de pelis e en que idioma as pasan, por exemplo, pero simplemente vos avanzo algo. Traballamos sempre na cornisa galeuzca, por lo tanto, traballamos dende fora e dende dentro ao mesmo tempo do chamado cinema español. Cataluña ten unha política do cinema e unha política de subtitulado, neste caso, moi estable, moi consolidada, que vai variando e que vai creando e adaptándose ás necesidades en cada momento. Euskadi ten unha política do cinema e unha política de subtitulado moi estable, moi flexible, que se vai adaptando e que se vai implementando. Galicia é a única nación sin Estado, o Estado español, que non ten política de subtitulado. Só e nunca tivo, non a ten agora nin nunca tivo. Só se fai un convenio coa Sala Numas para algún subtitulado en galego, por tanto, é unha iniciativa cooperativa e cidadán, digamos, nese sentido, e colaborativa, que con unha institución fai, a proposta da propia Numas, unha serie de subtitulado ao galego. Tamén vos advirto que, frente aos robots, para que non cunda o pánico, tamén cando se pronosticaba a morte dos Lumière e do cinema consumido de modo conxunto e nun espacio común, como estamos agora, en un espacio de encontro, que era a origen do cinema, pagando no Gran Café para ver a saída da fábrica, e se pronosticaba o triunfo tamén do modelo americano, mesmo neso que era a proposta Edison de ver o cinema personalmente, era un dispositivo persoal de consumo, digamos, individualizado. En Santiago creouse, cando se pecharan todas as salas, a Sala Numas, que está declarada por Europa Cinemas como a sala modélica de todo o Estado. Por tanto, as cousas pódense transformar, ou non digo tanto transformar, senón dar outro tipo de propostas e levar adiante outro tipo de accións que coincidan digamos, cos desexos, con ese desexo de goce que a sociedade ten tamén a volta do cinema. Cinema en lingua galega e cinema así catalogado e así definido de nacións pequenas ou nacións sin Estado. Non estou eu poñendo labels, non que este label existe desde hai 2 décadas. No mundo académico está moi teorizado no mundo académico, ahora vos darei algunha referencia, pero temos publicado xa toda a literatura académica que empeza, e se podemos poñer no ano 89, porque este ano fatídico de final do século XX, según Badiou, home, un século curto, con un libro de Andrew Gibson, pero que se vai se complexizando e vai aumentando o coñecemento e o aprofundamento e introducindo novas variáveis como as da lingua, que deu mesmo origen a unha taxonomía que inclúe a lingua como unha desas variáveis que non se poden extrañar de as outras cando se analiza o cinema. Non terei o que decirvos que estamos diante dun produto, como sempre se manifesta cando se fala da industria cultural, que ten un valor simbólico para alén do valor de uso e do valor de cambio, digamos, do valor de mercado, a que non me vou referir, porque neste caso tamén estaríamos con cantidades residuais, que non é por aí por onde hai que medir o valor destas producións e do cinema como obxecto e un operador cultural, senón tamén dende o punto de vista da creatividade e da identidade de unha cultura. Ben, para non complicarvos moito máis
Bueno, a ver se ahora sei pasar isto, supoño que sí. Ben, os indicadores para nos centrarmos neste proxecto, que é un proxecto, ademais, vedes que oficial, financiado polo Ministerio de Economía e Competitividade, polo tanto, que en colaboración con outras universidades e con colaboradores internacionais, nos partimos como indicador dos resultados da investigación previa, que era esta que vos anuncio aquí, que finalizou no 15, cara ao espacio digital europeo, o papel das pequenas cinematografías en versión original, que concluía, despois dunha metodoloxía tamén moi complexa que pasaba por consultas a expertos do mundo profesional, do mundo académico, do mundo empresarial e do mundo creativo, poña que a disponibilidade de películas en versión original e en versión original subtitulada constitúese nunha opción irrenunciável e insustituível na actual mapa cultural europeo, se como así en garantía do éxito da circulación tras fronteiras. Con que estábamos xugando? Estábamos xugados con coa cerna das políticas europeas do audiovisual, que é sempre a diversidade, a circulación, o intercambio, a pluralidade cultural e lingüística. Todas estas declaracións que levan como 30 anos, despois, a hora de transformalas en programas e de aplicalas á práctica, sempre foron fracasos. Por tanto, temos que saber tamén que é o que falla, por qué, e cheganse a conclusións que están xa bastante analizadas e que despois aparecerán. En todo caso, resultados aos que chegamos se plasmaron nun manifesto que tamén no ano 15, no Festival de San Sebastián en setembro, recollían tamén unha panoplia de representantes do mundo creativo, do mundo empresarial, do mundo político, a iniciativa do propio goberno vasco, por tanto, a unha iniciativa dunha política institucional, e crearon unha plataforma que se chama Global Cinemas Big Stories Small Countries, que podedela localizar na web e ver cales son as intencións e que se está traballando tamén neste sentido. Os antecedentes para chegar a isto, e de onde partíamos? Partíamos da análisis e da lectura crítica dos 25 anos da Carta Europea das Linguas chamadas regionais e minoritarias, ratificada, ou sea, asinada e ratificada por Estados membros do Consello de Europa en Estrasburgo no ano 92, sufriu despois determinadas modificacións, houve comisións de expertos analizando como fora a súa aplicación. En todo caso, partíamos tamén de unha serie de declaracións consecutivas e de textos oficiais da UNESCO. O máis importante como conclusión sería o Informe Mundial do ano 2009, que vencella o plurilingüismo e a traducción co fomento do diálogo intercultural, e chegábamos tamén ás disposicións do Parlamento Europeo para programas Erasmus Plus e para a Europa Creativa, que é o que vai a chamada Europa 2020, que inclúe as axudas ao financiamento do subtitulado como vía para facilitar a accesibilidade e a circulación das obras europeas. Para entendérmonos, xugamos sempre con posicións institucionais de diferente nivel e de diferente responsabilidade, como poden ser organizacións internacionais tipo UNESCO, con políticas estatais, con políticas nacionais, xugamos con os textos académicos, polo tanto, con as modificacións no pensamento académico sobre este obxecto que son os cinemas das pequenas nacións, portanto, xa fora dese mainstream e desa dominante de mercado. Xugamos tamén nese sentido e recuperamos as posicións do cinema europeo, Alambre Galá, cando dice que o cinema europeo autoral ou este cinema máis fora das líneas e das dominantes de mercado, xusto este cinema da fraternitas, é un cinema que contribuiría á construción hipotética e se ainda hai posibilidade de esa Europa diversa, e que, por tanto, sería por aí por onde habería tamén que apostar, e, obviamente, xugamos con un terceiro ámbito, que é como isto se aplica e como respostan a nivel da toma de posición diferentes axentes do mundo creativo e profesional. Eu quero pasarvos, antes de nada,
a idea e a definición de diversidade con que traballamos non é pluralidade, atención, non traballamos nese sentido, non traballamos con diversificación de oferta, non traballamos con atopar en un todo a 100 ou unha tenda de chinos diferentes gadgets, non traballamos con ese sentido de diversificación de oferta, que moitas veces como a diversidade desde o presuposto neoliberal e da dominante de mercado se trasladou á conciencia social. Isto é absolutamente un falso, unha construción falsa. Traballamos como a diversidade como numérica e territorial. Partimos, ademais, dunha definición que traballa o profesor Muniz Sodré, da Universidade de Río de Xaneiro, dice a posesión do lugar e dos recursos comunicacionais, económicos, financeiros, para transformalos en acción. E ele nos poñía o exemplo, porque falábamos de cinema, a diversidade en cinema e a posibilidade de aprender e de ter acceso a recursos para a produción autónoma, para a produción independente. Por tanto, é simplemente unha definición operativa que despois vai se complexizando e se vai aplicando e se vai recurrindo tamén a outras fontes, pero unha definición operativa para que nos entendamos. A diversidade para nós significa recursos para a acción. Neste sentido, estes recursos para a acción, obviamente, partimos da diversidade como un dereito político e, por tanto, reclama unha sociedade os recursos para a súa posta en práctica. Traballamos e a partir de nacións con ou sin Estado, de pequenas nacións sempre, estes 15 países que están en Global Cinemas, Dinamarca, Bretaña e tal, pero son Finlandia, Estonia, Euskadi, Galicia non está, porque eran... Bueno, non había representación institucional, ou polo menos se había, estaba nun cóctel, ou polo menos ali non se presentou, por tanto, non podemos dicir que non houbera físicamente representación, pero é así. E entón, aquí, as nacións con ou sin Estado figuran como categoría de análise e como espacio de diversidade. Cando Muniz Sodré nos dice ten territorios, este é o noso territorio. O cinema é un territorio, pero ao mesmo tempo ese territorio funciona desde dentro dunha cultura e dun sistema, neste caso, que é un sistema lingüístico, que é o do galego-portugués e que, nosto caso, é a lingua galega. Fixadevos que aí cito a un autor moi querido e moi coñecido noso, Philip Schlesinger, da Universidade de Glasgow, en Escocia, e este é un texto do ano 2000, por tanto, hai 17 anos, non estamos falando de algo ex novo, de algo que estemos agora mesmo, en que fala precisamente do valor que está collendo a nivel tanto teórico como categoría analítica a nación without state, e que leva a definir, obviamente, e a redefinir os sistemas da produción, neste caso cultural, no seu interior. Outra das variables con que sempre xugamos, ou aclaramos, é o das linguas, e o cinema, neste sentido, tamén rapidamente recoñecedes que xoga como un operador no que se chama a construción das comunidades imaginarias. Sería este valor simbólico que tamén ten este valor de consenso dentro do que é o imaginario das culturas. Ben, unha aportación de unha presentación deste proxecto que fixemos nun coloquio en decembro en París 8, en que asentamos, porque é un proxecto que ten colaboración sociolingüística, por exemplo, está o profesor Monteagudo, quen nos dá este tipo de pautas para establecer esta relación entre lingua e diversidade, entre lingua e identidade. A través da lingua e dos discursos construímos a nosa identidade. Empeza a funcionar a lingua non simplemente como un vehículo instrumental a nivel comunicativo, senón como un operador tamén e como un constructor da identidade. A relación entre diversidade lingüística e interculturalidade. A crítica está moi desenvolvida tamén en moitos proxectos, non só no noso, a crítica ao punto de vista económico e utilitario da diversidade desconectadas das culturas específicas. Xa dende aquel momento en que Batelar anunciaba a revancha das culturas contra a globalización, estúvose traballando desde o pensamento crítico desde fai unha trintena de anos neste sentido, que, atención, que a diversidade está moi utilizada e moi distorsionada cara ao sentido económico e utilitario e desconectada das culturas específicas e tamén, xa o veremos, neste momento estou traballa Tristán Matelar, tamén como estas posicións nunca son inocentes, senón que levan a deconstruir as responsabilidades políticas sobre a cultura, que era
digamos, a cerna dos anos 80 do informe McBride. A cultura nacional como órigo, como centro, e as responsabilidades políticas no desenvolvemento, no dotar de recursos, en dotar de pensamento, en aplicar e en garantir que esas culturas se desenvolvesen. Por lo tanto, a globalización ultraliberal neste sentido, co seu efecto de comodificación das linguas e culturas, por lo tanto, de transformación en mercancía, é un obstáculo para a interculturalidade. Aquí estamos xa entrando nese terreo que a política europea ten que transformar a nivel de pensamento e a nivel de programas. Porque senón vamos a estar fracasando, como se leva fracasando desde este punto de vista nos programas europeos. E, atención, porque no século XXI, que estamos xa, parece que bastante avanzados, desaparecerá o 90% das linguas que se falan ao comendo mesmo. Por tanto, hai toda un horizonte realmente complexo para a chamada diversidade cultural e lingüística. Vamos poñer un exemplo a nivel de obxecto cine que me estou referindo. Este é un corte de apenas un minuto do que está considerado polos historiadores o primeiro filme nacional galego, Galicia, de Carlos Velo. Temos aquí o gran especialista, digamos, que é Miguel Anxo, que despois falará, pero durante até o ano 2011 considerábanse e estaban preservados, digamos, 8 minutos que estaban depositados na Filmoteca Española e tamén no CEGAI. A partir dese momento, por un azar que agora non vou explicar, recuperouse prácticamente a totalidade e fixemos unha serie de estudios para unha posible montaxe seguindo as propias indicacións de unha entrevista que dera Carlos Velo no ano 83 na Televisión de Galicia e tamén cos propios materiais que algunhas escolas nos indicaban como se montaba a secuencia porque funcionamos coa recuperación desde diversas fontes. En este minuto vades a ver isto con código de tempo, o que chamamos a fonte rusa, porque son os arquivos que vieron de Rusia, despois o que vai aparecer con Rai 3 é tamén outra película rusa, pero que non é desta fonte, que é Hispania, de Sfirsuf, montada no ano 39 con fondos de diversos cineastas e camerámans que filmaran durante a Guerra de España e o fai como homenaxe á República. E simplemente este minuto é a síntesis e o síntoma dese momento gozoso de existencia do cine como obxecto pleno dunha cultura. Por que? Aquí podíamos entrar en toda unha serie de indicadores. Filmas o territorio paisaxe construído ao longo do tempo, é o coñecemento e o aproveitamento de recursos, porque se filma o traballo, que non imos ver agora, imos ver, por exemplo, un anaco da Galicia mariñeira. Hai a idea de igualdade, da muller no espazo público, toda unha serie de ideas republicanas as que estaba vencellado, obviamente, Carlos Velo. Hai a consciencia de construir un relato. Aquí entramos na creatividade. A creatividade aquí é a través do propio dispositivo e da propia linguaxe fílmica. E o vades a ver inmediatamente. Quer dizer, o selo Velo aparece nos planos, é moi pequeno isto, pero, bueno, en todo caso, aí entraría esa cuestión da toma de decisión sobre a linguaxe. Estamos falando dun film non narrativo, os chamados filmes non narrativos, que é un film documental, e hai, sobre todo, tamén esa identificación co espectador e coa persona espectadora, no sentido de que, por primeira vez, Galicia, como suxeito comunal, accede a súa propia imaxe, represéntase por primeira vez como unha comunitas. Non hai suxeito individual aí. Ben, pero no que estamos falando, e nas políticas da lingua e nas políticas de subtitulado, cal é o síntoma deste filme e por que pasa a ser considerado Nogueira, o historiador, é o primeiro codicio, pode haber máis, non sei se o primeiro. Eso de dicir o primeiro sempre é, sabedes, moi relativo. Pero, en todo caso, precisamente pola lingua. Todas as cantigas, recollidas por Xocas, asesoradas por Xocas, por exemplo, son en lingua galega. O sea, o idioma deste filme é o galego. E ora, ides ver, neste pequeno anaco, un subtitulado italiano e unha voz por riba en ruso. Este é realmente a Europa multilingüe. Pero o obxecto como tal, a identidade do obxecto, está na súa versión original. E iso é o que nos identifica e o que o sitúa dentro dunha cultura e por eso se pode relacionar con outras. Bueno, esta voiceover é a mesma e a traducción vades a entender seguramente a palabra Finisterre, porque en ruso é igual que en galego. Pero a ver se temos sorte, non hai...
Атлантический океан. Здесь, у этих скал, среди этих бурунов находится мыс Финистерре, что значит край земли, здесь край Европы. Bueno, quero dizer que a voz esta que aparece é a traducción da voz de propaganda, porque este é o filme que foi enviado, o único que se mantén, supoño, hasta agora, non, Miguel Anxo? É o que foi enviado no ano 37 a París, a exposición de apoio á República, e, por tanto, iba con unha voz, con unha sobrevoz por riba, pois, dicindo, este lugar, punto máis occidental de Europa, terra de campesiños, traballadores, está ocupado polo fascismo e tal. Bueno, todo certo, pero ao mesmo tempo era un, digamos, un elemento máis que iba sobreposto o que era a obra original para un uso específico que non era o que estaba ideado nin pensado polo seu autor. Por tanto, aí o valor de uso modifícase, pero en todo caso o que me interesaba era como realmente o que fai que este filme adquira esa categoría e o que teremos que volver é precisamente o galego como elemento de identificación. Hai outro momento importantísimo na historia do cinema en Galicia, son os anos 70, onde se dá un movimento amador, un movimento amateur e de cinema colaborativo importantísimo, que despois, de alguma maneira, tamén se estrutura a volta das jornadas de cinema de Ourense e dos primeiros festivais que aparecen, non? En que ano aparece Sociviga nese tempo, non? Que cando ben velo. Que xa hai debate sobre as posicións de vaise cara ao cinema comercial, que despois, bueno, e aparecen produtores como Rupén, que hai toda unha serie de líneas e de debates, un cine militante importantísimo, Carlos Varela Gabeira, en aquel momento Llorén Solé facendo esas películas que fai Autopista, Unha navallada na nosa terra, que son tamén a versión original en lingua galega, un cineasta que ven de fora, e é cine militante, e nese momento a lingua dese cine é toda en galego. Que pasou para que despois mesmo no novo cinema galego teramos que andar aí rabuñando a ver onde aparece o galego ás veces? Que pasou? Isto é o que a partir... Porque non digamos que houve determinados momentos de políticas de estrena das 3 longametraxes do ano 89, que as 3 eran en galego, etc. Por lo tanto, isto é o que hai que buscar, estos síntomas da ferida. Por qué? Porque houve momentos internos, hai unha historia interna que sí que hai esta emerxencia e esta aplicación e hasta determinada toma de posición autoral e creativa e esta aplicación ao cinema que se fai en determinadas condicións e que nós estudiamos sempre en relación con outros cinemas máis polo que os diferencia que pola súa similitude, que pola súa semellanza, seguindo a unha teórica como Meteor, que é a gran especialista en small cinemas, sobre todo no cinema danés, pero tamén de outras pequenas culturas. E neste sentido traballamos nesta relación, e tamén traballamos nesta relación, e non podemos obviar, da relación entre linguas e poder. E aquí temos outro teórico como Stam, que traballa sobre o cinema e que todo o mundo cita como estudioso do cinema, e tamén traballa, por exemplo, sobre o cinema latinoamericano moito, pero que hai un texto xa do ano 85 na revista Screen, que co nome de Cinema After Babel, se refire precisamente a que, sí, todas as linguas son iguais, pero unhas máis iguais que outras. Que pasa? Que unhas son hexemónicas por unha cuestión de poder económico, poder cultural, dominación, digamos, nos modos de pensamento, tamén no mundo académico en ocasións, e outras non. E, por tanto, nestas outras non, nestas non hexemónicas, é onde traballamos desde as políticas da diversidade. Moitas veces entra aí a diáspora. Moitas veces entran aí, por exemplo, hai tamén un teórico moi interesante na física que fala moito do cinema do exilio, se fósemos a seguir coa figura de Velo tamén podíamos falar aí, e dice como nunca se debe de considerar, e nunca se deben de considerar estas producións como producións marxinais. Atención a isto tamén, porque tamén esta é outra das cuestións de convertir as cousas en residuais, nin periféricas á sociedade. Forman parte dunha sociedade, forman parte tamén dun tipo de industria, moitas veces fornecen de ideas ou tamén a veces de filmes exitosos a propia industria, pero que, sobre todo,
teñen moito que ver e deben sempre situarse desde dentro das linguas e das culturas das pequenas nacións. Moitos máis teóricos como Thomas El Saesser, o gran especialista do cinema europeo, que xa no 2005 falou de films sen pasaporte. Tanto, films sen papéis, films sen un Estado, sen unha gran institucións detrás e que pagan ás veces as consecuencias, porque no programa media, como a cinematografía galega ou a catalana ou a de Euskadi entra a través da cinematografía española, e a cinematografía española é unha das 5 grandes, teñen restriccións, aunque non son as mesmas condicións, teñen restriccións para acceder a determinadas axudas. Por lo tanto, este cinema sin pasaporte debe ser catalogado e identificado como tal e non entrar a través das condicións en que se move o cine con pasaporte. Porque, obviamente, entonces estaríamos xugando con categorías absolutamente diferentes neste senso. Nos, simplemente, vou vos poñer agora un exemplo da ferida que vimos a actualidade, porque o tempo pode que se nos vaya enriba, que é e despois debatido o que queirades, porque aí poden sair as cousas en moi pouco tempo, como sabedes, as cousas que podan quedar sin aclarar. Pero, se partimos deses momentos gozosos, que pode ser o orixe, despois hai a creba, hai a guerra, hai digamos, o corte da historia, pero volve a emerxer nos 70 tamén, digamos, con un ronsel previo, que eran aqueles cineclubs mesmo do seu, que van conformando toda unha necesidade de pasar á esfera pública e de propor alternativas. E chegamos a un momento, agora, que pasamos por unha lei do audiovisual acordada por unanimidade no Parlamento Europeo no ano 99, lembrades, que é a primeira lei do audiovisual, en que declara tamén sector estratégico o sector do cinema, en que declara, ademais, a responsabilidade das políticas públicas sobre a lingua e a cultura galega a través do cinema, a unha lei de medios posterior, moi posterior, en que desapareceu a referencia á lingua galega. A actual lei de medios da Xunta de Galicia non fai ninguna referencia á lingua galega. Non é inocente, verdad? Non fai falta ser académicos para saber que eso non é inocente. Por tanto, a situación neste momento, o que vos vou a dar a ver, é un traballo moi curto, que foi o premio Mariluz Morales deste ano en ensaio audiovisual galego, de un doctorando da facultade, parte dos os obxectivos da AGADIC, a Xencia Galega do Audiovisual, que é o organismo institucional que concentraría as políticas do cinema e as responsabilidades sobre o cinema, garantir o progreso da cultura galega e, nomeadamente, a normalización e o impulso do idioma, etc. Isto é a declaración formal. E agora... Bueno, estades vendo que isto sería a gran ventana da produción. Las mujeres acostumbran a estar solas. Nos quedamos a veces. La pareja la carta pasa. سيدنا أنا أعطيه موحى القصة. القصة هذه كتوجد دائما على الأرض، هي تمر وتوجدنا فيها. They all died. Theodore, why do you keep so many rocks in? No me acuerdo de nada de eso.
Luis, por favor. Es que lo sabía, sabía que ibas a hacer algo mal. Bueno, simplemente aquí para ver que todos son fontes oficiais, son estes datos son terríveis, non? De o número de grabacións en versión original e, sobre todo, no propio filme para a diplomacia cultural e para presentar as producións, no propio catálogo, os 2/3 son en castelán. Por tanto, estamos aí nos 3 últimos anos, estamos aí nesa situación. Frente a isto, tamén é verdade que iniciativas de outro tipo, 17 de decembro, agora no ano 2016, e advertindo que non se aprobou ningún instrumento que recoñeza completamente nin protexa de xeito conxunto os dereitos lingüísticos en Europa, diversas organizacións de tipo civil, pero como a ELEN, a European Language Equality Network, asinaron un protocolo para a garantía dos dereitos lingüísticos en Donosti, que considera, ademais, estes dereitos como un dereito fundamental. Cando falamos dun dereito fundamental, quer dizer que ningún poder institucionalizado e recoñecido por unha sociedade pode evitar pronunciarse e tomar medidas ao redor e garantir este dereito fundamental. E basanse e toman como indicadores, ademais, os indicadores de análisis do ano 2003 do informe UNESCO Vitalidade Lingüística e Lenguas en Perigo, e a través destes indicadores falan da xestión democrática da diversidade para unha Europa máis xusta, basada na igualdade, etc., que estamos afeitos e afeitas a escoitar, e parten de consideracións que tamén coinciden cos presupostos e coas declaracións avant la lettre UNESCO, porque simplemente vou despois rematar con unha referencia aos propios textos UNESCO. E di así o protocolo pola garantía dos dereitos lingüísticos. E todas as linguas son a expresión dunha identidade colectiva e dun xeito diferenciado de percibir e describir a realidade. Polo tanto, deben gozar das condicións necesarias para o seu desenvolvemento global. Fixadeos que estamos enlazando aquí noutro territorio máis ligado aos dereitos lingüísticos coa propia definición de diversidade que facía Muñiz Sodré, de recursos, territorios, lugares e recursos para a acción. Dice, por este motivo, os e as asinantes deste documento pensamos que todas as comunidades lingüísticas teñen dereito a organizar e xestionar os seus propios recursos para garantir o uso da súa lingua en todos os contextos na sociedade e tamén ter ao seu dispor os medios precisos para garantir a transmisión e continuidade da lingua. De calquer xeito, e simplemente para finalizar, quero citar o profesor Jacques Guillot, que é colaborador dos nosos
proxectos de pesquisa do grupo de estudios audiovisuais deste e do anterior e de cinemas, porque fai unha lectura tamén crítica a institucións como UNESCO, cando revisa e concluye que no texto da Convención sobre a protección e a promoción da diversidade das expresións culturais, este texto da Convención sitúase en recuo en relación a un texto anterior que é a declaración da propia UNESCO, a Declaración Universal sobre a Diversidade Cultural do ano 2001. Por qué? Porque aquí xa no último texto non aparecen mencionadas as políticas de comunicación e de referencias explícitas a hegemonía de certas linguas no sistema mediático, redes incluídas. Por lo tanto, atención, que estamos tamén nese momento, nese síntoma de doenza en moitas institucións que precisamente durante un tempo foron, de alguma maneira, esa base de referencia para a diversidade cultural e lingüística e que, obviamente, no caso das nosas políticas encontraríamos afeito en moitas situacións. Por exemplo, a nivel europeo, tedes aquí dous datos. No ano 2012, a Unión Europea saca o estudio sobre a utilización do subtitulado para mellorar, con un sentido operativo, mellorar o ensino en linguas estranxeiras, pero non se vincula coa expresión da diversidade cultural e lingüística este texto. E aquí analizas as prácticas de 27 países e aparece o subtitulado, a dobraxe e a voiceover, e tampouco non se contemplan situacións de pluralidade lingüística e no caso español só se menciona a Lei do Cine Catalán, por exemplo, no ano 2010, porque era tamén digamos, o único país con unha lei do cine explícitamente. No caso galego, o que vos dicía, o galego vai desaparecendo paulatinamente dos requerimentos para subvencións públicas, tanto para produción como para exhibición en festivais, por exemplo, e decimos exhibición en festivais porque é moi sintomático, porque é, digamos, un dos espazos que se considera que onde teñen cabida precisamente estas manifestacións do cine como un elemento e como un operador da diversidade, é menor nos catálogos oficiais dos films, como vistedes, nos catálogos de Films from Galicia, da GADIC. Hai algunhas excepcións, analizamos os festivais, hai moitos festivais e de todo tipo en Galicia, desde o S8 a Playdoc, ou, bueno, de Bueu, ou festivais musicais, festivais de rock, moitos festivais diferentes, nos que realmente aparece a películas subtituladas ao galego e no MICE, no do cine etnográfico, leva só 3 edicións. Neste ano 2017, 2 filmes subtitulados grazas á colaboración do Cineclube de Compostela, que é tamén un dos grandes activos na política de subtitulada. Hai un banco de títulos de 400 filmes subtitulados ao galego por parte do Cineclube de Compostela, ou en curto circuito. Atención, ás veces as políticas locais son moito máis avanzadas neste sentido, que no ano, por exemplo, 2005, nas últimas edicións, subtitulou 45 filmes ao galego e no ano 2016 61 filmes. Portanto, sería o festival, neste sentido, abandeirado destas políticas do subtitulado. O que vos mencionaba antes, na Lei do 99 do Audiovisual de Galicia, tampouco contempla o subtitulado como instrumento para a visibilidade da lingua, omite tamén as enmendas propostas no debate parlamentario da proposición de lei relativas ao subtitulado. Aquí veñen unha serie de enmendas que non aceptaron, obviamente digo que dunha maneira errática e errónea, pero bueno. E na lei de 2011, que era o que vos falaba de os medios públicos, introduce modificacións á lei do 99 e as actividades recollidas nesta lei baseanse nos seguintes principios: promoción e difusión da cultura e a normalización da lingua galega, defensa da identidade de Galicia, actividades recollidas nesta lei basean tamén en a promoción e difusión da cultura e a lingua galega, así como a defensa da identidade, e non contén referencias ao subtitulado ou dobraxe de filmes foráneos ao galego. Por lo tanto, por estas razóns, estes son os indicadores que nos levaron a iniciar este proxecto e a inicialo, digamos, como pensamos que debemos inicialo, situando o cinema galego no cinema de pequenas nacións e nacións sin Estado e situándolo dentro das políticas do cinema europeas e das políticas da diversidade. E, senón, que se apaguen as declaracións, que se apaguen as referencias, que non necesitamos que nos digan que existe o galego, que existe a cultura galega, e movémonos por outros territorios. Bueno, grazas, calquer cousa que estamos.